hablando su lenguaje de cuatreros. En definitiva, una gran galaxia de recursos para absorber pérdidas, hacer desaparecer deudas, pagar comisiones a altos cargos y repartir beneficios. Son los calcetines donde se guardan ahorros para asegurar los años futuros de varias generaciones venideras. El bostezo del vértigo como generador de los 1000 arcoíris que adecentan la conspiración que nos revienta inútiles. Vilajuar de la respiración que crece harto al hambriento. No me olvido de Fernando Barreira, de la energía que destilan sus líneas maestras, de veladoras feroces de lo que la verdad y sus atributos calla. Lo sabe, y así nos cuenta, para no perderse, de la incorregible honestidad constitutiva, de la animalidad que nos santifica a gritos sin Dios en la impenetrable mascarada del significado. En este libro inmenso, en este cuerpo del salón de la farsa, todo es real, como la vida misma, que no deja de ser un punto o menos en la transinfinita polución de máscaras, interconexiones, consecuencias, sueldos que transforman la indecente calderilla de lo imposible en llama fertilizadora de cuanto, para no ser libre, para no empeñarse en ser feliz, sea lo que eso no sea, escupe sobre sí mismo. Pura vitamina este áger tributarios. Cuanto más lo leo, más me reconozco. Buenas noches a todos los nacidos, a los hoy invisibles y a los que aquí estamos. Bueno, me toca a mí, ahora después de tanto artista, hablar. Voy a intentar, primero quería agradecer al Ayuntamiento de Verín, en la persona de Gerardo, a la biblioteca y a
y a mi hermano Miro, me ha montado aquí el espectáculo. Antonino ha sido, aparte de ser un buen amigo, poeta, hombre de la cultura, ha sido el impulsor del libro. Yo voy a intentar explicar cómo ha sido generado el libro y veréis que Antonino ha sido muy importante a la hora de hacer de alguien que solo juntaba folios, hacer alguien que ha producido una obra. Voy a intentar también aclarar algunos aspectos del libro. Bueno, la portada, Fernando Barreira, un artista que supongo que no hará falta explicar lo que es, porque dentro de la villa es... Sí, pero hai xente de Portugal, prefiro... Bueno, esta es una imposición. Bueno, vamos a intentar entón facelo en galego, que seguramente será máis fluido, a pesar de que o libro está en castelán. O libro está escrito en castelán por dous motivos. Un, porque eu non sei escribir normativo, punto un. Punto dous, porque a miña formación, como a da nosa xeración toda, foi feita en castellano, e escribimos correctamente e non temos esta facilidade. Cando un non fai unha cousa ben, é mellor non tentar. Os aspectos que quero contar poden axudar á lectura do libro. Como empezou isto? Isto empezou con un xogo lúdico. Tanto xuntámonos amigos, que xa temos algúns anos, bebemos, empezamos a falar e contamos historias, e despois de algún tempo e de algunhas botellas, pois empezan a salir historias un pouquiño máis, digamos, que estuveran aí un pouquiño máis escondidas durante tempo. Empezamos a contar o que vivimos e empezamos a xuntar folios. Este colectivo de xente é Egas Gargalo, que é o autor material da obra. Portanto, son un conxunto de xente que foron contando historias e que algúns non querían que o seu nombre figurase. Non son historias reales. Só hai dous personaxes en todo o libro que son reales, que salen da hemeroteca. Podelos identificar facilmente. Son tipos de personaxes que encaixan en todo... que durante este tempo de abundancia, de chegada aos fondos europeos, son, digamos, unha fauna e flora que puebla todo este sur, todos estes países receptores de axudas. Por tanto, ante a abundancia de diñeiro, son xente que se ven sometidos a un novo funcionamento, novas normas, novas imposicións, exceso de situacións moi rápidas que non entenden, entonces reaccionan en vez de co cumprimento da lei, reaccionan con a pillería, reaccionan con, digamos, con a habilidade de intentar salir do paso, e por eso hai certa comicidade nas historias. Son individuos que son atrapados nun gran contexto que é novo, con moita normativa, con moita presión, con exceso de liquidez, que non sabía o diñeiro, non se conocía en tanta abundancia, e entonces, bueno, pois con as ferramentas que teñen, que son as da habilidade, máis do que a cumplimento da nova normativa que non entenden, surxen situacións que son irreales, pero que se parecen bastante á realidade. De feito, un dos obxectivos que tiñamos era describir tipos de personaxes que fosen comuns a cualquier comunidade autónoma, por exemplo, en España, ou a cualquier país do sur, Italia, Portugal, España, donde pasaron as mesmas cousas. Pasou o movimento nos bancos foi moi parecido, a forma de recoller fondos foi moi parecida, a política tratábase de forma parecida, e estes tipos de individuos son individuos que teñen nomes vulgares, Manuel, Francisco, Antonio, para non identificalos. En algún caso hai xente que me dice, eu conozco, mentira, non poden conocer ningún dos individuos. Conocen o tipo de individuo porque é relativamente próximo, tanto no sistema bancario, sistema económico, como no sistema político. Este obxectivo creo que se cumpliu, porque hai xente que xa leo o libro e que me dicen, oye, eu conozco unha persona de Galicia, unha persona de Valencia, unha persona de Andalucía, xa me dixeron, eu identifico aquí algúns individuos. Non, as historias veñen o principio da historia, é posible que sea próxima, pero esa historia
é intercambiable totalmente entre cualquera unha das unidades políticas, unha diputación, un axuntamento, unha comunidade, un país, unha rexión de cualquier tipo. O outro obxectivo que tiñamos era non ofender a naide, portanto non somos nin xuíces, non facemos xuicios nin morales, nin somos policías, por tanto está escrito, creemos nós, nun tono amable, de tal forma que o propio individuo, se alguén se reconoce nestas situacións, poidase rir como se tuvese descoberto algo que xa sabía e que naide yo tiña dito. O outro obxectivo era divulgar unha serie de historias. Este non é un libro que é o principio dun libro, son 30 historias, pero xa temos, eu vexo aquí xente na sala que xa me falou e que me poden dar unhas 9 ou 10 historias máis que poden complementar. Por tanto, era generar pequenas historias que se pudesen ir agregando e que se irán agregando ao libro. Por tanto, o colectivo é Gasgargalo, é un colectivo de xente anónima, pero bueno, son identificados, hai que hai 2 ou 3 que estou nos vendo, e que para non retirar de autoría decidimos coller un nome colectivo que votamos, empezamos a xuntar, non ten cualquier significado, non ten, en fin, é un nome dos que saliron que foi votado. Como creábamos os perfiles dos individuos? Había, sí, un individuo base, onde decía un político que só fixo política, un individuo que non teña moita formación e que sistemáticamente anduvo toda a vida nos partidos, pero toda a xente no partido reconoce tal, e que termina, e buscamos un fin, termina xulgado, termina nun paraíso fiscal, comendo e bebendo. Isto empezábamos co xermen e xuntábamos a cada individuo 2 ou 3 para que non fose identificado na realidade. É dicir, o individuo, aínda que nos sone que este é o obxectivo do libro, como alguén próximo, non é ningunha persona individual. Isto, por moitas veces que o diga, sempre que a xente o ve, vai buscando este é aquel, non hai nada máis que 2, e é moi fácil identificar, porque son individuos salidos da hemeroteca. 2 historias, unha relativamente próxima de aquí, que enseguida a apañaredes. O outro aspecto que me parece que se pode ter en conta é, pregúntame iso que xénero é, está na editora que fixe un traballo, un esforzo fantástico, sobre todo de paciencia comigo, porque nunca estaba pechado, el quería publicar, yo non tiña prisa por publicar. Está na colección de ensayo. Entón, pregúntame, que género é iso? Eu non se me ocurre nada máis que chamarlle picaresca empresarial, picaresca económica, picaresca, como saben, é un xénero que sucedeu ou que surxiu nunha época en que España, despois do hundimento do imperio, quedou pobre, moita xente, en fin, época de depresión económica onde os individuos, unha vez máis, están perdidos, e hai unha palabra portuguesa que sirve para describir isto, é desenrascan, quere decir que salen ao paso das situacións con astucia, con instinto, e nunca cumplindo normas, ou normalmente fora das normas. Por tanto, eu diría que é un libro de pícaros, burlóns, espabilados, caraduras, etc. Sería isto a liña, sin atreverme a calificar, que só quen lle toca calificar é o lector. Pois, en fin, eu creo que non hai moito máis que decir. Se alguén quere ou teña lido ou ten algunha dúda ou quixera facer algunhas preguntas, pois eu estaría encantado de poder responder. Moitas gracias. Gracias.
que o livro nasceu de reuniões tidas como vivências em Espanha. Será que também há histórias passadas ou vivências de Portugal nos tempos a que isso não é registado? Em Portugal há o cavaquismo, era a época laranja, era o nós chamávamos, era o caminho laranja. O nome não traz também qualquer coisa de Portugal, ou é só histórias de Espanha, que se pode adaptar a outros países? Hai máis para responder dúas ou tres xuntas? Alguén? Entón vou responder a esta. Vamos a ver, como decía San Agustín, a historia da humanidade é a historia dun solo home. Non somos tan distintos, e todo o sur somos do mismo paño. É dicir, un italiano, un napolitano, un portugués, un español, todos estamos feitos ca mesma, digamos, ca mesma madeira, non é? Hai xente por aí que vive en Italia, hai xente que teño ali, estou vendo xente que vive fora, e non somos tan distintos como parece, punto 1. Por tanto, cualquier cousa que se conte de un é genérico pos outros. Ponto 2. Eu chamelle Naranjistán non pensando, por tanto, se eu publicase isto en Portugal, posiblemente cambiaría o nome para que non houvese connotacións ferintes. En Portugal, Naranjistán ou Cavaquistán como é o partido naranja da dereita, entonces podería haber alguna connotación. Se eu publicase isto en Portugal, seguramente cambiaría o nome para non crear problemas. Mas Naranjistán foi posto porque, sendo o sur, o Mediterráneo, a zona, por tanto, Valencia é a terra das naranxas, o Algarve é a terra das naranxas, Italia, Grecia, etc. Digamos, parece un elemento común aos cítricos, e despois, para darlle nome de país, terminou en tan, como Paquistán, Kazaquistán, o sea, non ten ningunha connotación, ou non está asociado a nada en concreto. E volvo a decir, se eu isto, por algún motivo, o publicase, por retiraría incluso nomes de personaxes que eu podía cambialos, porque utilizamos nomes comuns, Antonio, Manuel. Entonces, en algúns casos, non sei, Antonio é o presidente deste país. Bueno, pois Antonio, se eu lle puxese Manuel, aquí os de Galicia dirían era Fraga. Se lle puxese Francisco, sería de Valencia. Por tanto, utilicei nomes comuns que en algún caso habría que variar para non ofender, que non é objetivo, é objetivo descritivo, non é objetivo identificativo, por decirlo así. Está satisfeito? Obrigado. Podo falar? Sí. O que eu entendín de que describo o libro é unha determinada conducta de determinados personajes. A margen de que non se chamen, a margen do sitio en que están, se están nas finanzas, ou están nos negocios inmobiliarios, ou están na política. É unha conducta que aparece retratada por Cervantes no Quijote, por lo cual vedes que é moi fácil. Tengo por costumbre, querido Sancho, que viendo un burro venir, ya de lejos me apercibo sin confundirme de las patadas que pudiera propinar. Por tanto, mi fiel escudero, fíjate en los andares y si viéndolo retorcido y mal encarado, vieres que arranca sin compostura, hazte a un lado, que de estos con mala idea, sucios y desaliñados, mejor no tener contacto. Y hay que tener cuidado con tal calaña, que de ser menester utilizan a las más tiernas criaturas y hasta las pretenden adoctrinarlas y que salgan de su mala hueste con títeres y cabalgatas. Y cuidado, amigo Sancho, que son los mismos que luego cobran de berberiscos, por el ecualismo. Los berberiscos que fueron mandados se cobraban un impuesto por seguir estando allí, ¿no? Todo dinero bello. Y otros que más allá someten a sus pueblos y ellos, tanto mal vestidos cuando proceden con hábito, como vestidos de la manera más cursi y casta cuando no es menester. No Quijote define este tipo de personaje que define a picaresca española, que eso é, que é unha realidade, igual que a picaresca italiana como a picaresca do que son os judeus. Vai no ADN de nós.
E o que contar no libro, si se analiza desde ese punto de vista, é vivir un pouco no fío da lei. Pois sí, a lei está aí, pero somos amigos, vamos trampeando, vamos facendo, e despois xa arreglaremos. Entonces, esas cousas, volvo á palabra rara esta que dixía antes, que é a famosa violencia estructural. Esas cousas destrozan un país. Destrozan un país a través da historia porque non ofrecen a garantía de que se tú fas unha determinada cousa vayas a ter unha determinada recompensa. É dicir, un rapaz que estudia unha carreira, se vese hoxe, pois hai uns anos, pois máis ou menos en un ano, 2 ou 3, pois estabas traballando e tiñas unha situación estable. A raíz de todo este politiqueo, non hai quen colla unha plaza pública, agora empeza a ser outra vez un pouco máis limpio, pero unha plaza pública nunca foi concedida por mérito, un porcentaje moi mínimo, pelo menos sabemos en distintos países. Bueno, pues esta forma de pensar e de facer que se refleja no libro é a forma de pensar e de facer de muchísima xente que nos levou a ter